Digamos que o primer pistoletazo de saída foi cando se conmemora o 100 aniversario dos camións de ferro da España peninsular. Como ben sabedes, o primer ferrocarril que hubo en España foi en Cuba, e Cuba era unha provincia de ultramar española, e foi en 1837. E el primer ferrocarril en la España peninsular que coñecemos actualmente foi en Barcelona-Mataró, o 28 de octubre de 1848, que, por certo, en estos 33 anos de vida, o 28 de octubre facemos unha xornada de portas abertas, rememorando o primer camiño de ferro da península. Cando chega en 1948 e se decide que hai que facer un acto conmemorativo deste acto, entra unha sensibilidade de que hai un patrimonio de vapores, de locomotoras de vapor, de carruaxes, de vagóns e tal, que convinte que unhas épocas vencen as outras e, por lo tanto, hai un material que queda inmobilizado. Tamén é verdad que moito quedou estragado por la guerra civil. Realmente foi unha pena para todos e se perdeu moitísimo no tema de infraestructuras e vehículos. Pero hubo esa sensibilidade que, aproveitando estos 100 anos, tratar de facer algo conmemorativo. De feito, se restaura a primeira locomotora e se fai unha réplica da primeira locomotora que é a que está no Museo Hermán de Vilanova rememorando esta cuestión. Logo, posteriormente, se decide de que hai que facer algo, de que posteriormente veñen outras líneas que tamén están celebrando os 100 aniversarios, líneas de Mecetal, líneas de Norte, e entonces, con esas conmemoraciones, de alguna maneira, se refresca a sensibilidade da xente. Xa pasamos un período oscuro dentro do que é a posguerra e demais, e entonces se entra xa unha cuestión máis de cultura. É cando se decide crear un museo e unha fundación, e xa nos anos 60 empeza a fraguarse. A través do que fora director honorífico Francisco Guais, que, por certo, foi un dos pioneiros de recopilar todas esas líneas inmensas e variadas líneas que había dos convoyos en todo o territorio español, pois trata de facer primeiro unha publicación donde vai recollendo toda esta información para consulta general, pero, por outra parte, a ser presidente honorífico, se lle encarga de empezar a facer esta labor. Xa por fin fragua a partir dos 70, dos 80, e de feito se consigue na sede da fundación, que é a sede de Palacio Fernán Núñez, que é un palacio, un pazo, se decide que antiguamente era a Compañía do Oeste e despois foi adquirido por Renfe, se decide crear unha fundación, recopilar os arquivos, fotografías, planos, documentación, libros de actas e todo eso, e se pretende crear o primeiro museo. De feito, o primer museo de salón se fai en la fundación de los ferrocarriles españoles de Méndez del Palacio Fernán Núñez. E logo, posteriormente, esta estación, que además ten moito sentimento con os nosos irmáns portugueses, porque esta estación era onde salían os convoyos a Portugal. Foi a estación principal. Entón, esta estación foi a grande primeira estación industrial, porque a primeira foi un embarcadoiro de madeira en 1851, que foi un embarcadeiro do primer ferrocarril que lle chamamos o Tren da Fresa, que a través del Marqués de Salamanca, un persoeiro que tamén foi coñecido en Portugal por la impronta en facer líneas, en construir líneas e de buscar sus actividades de todo tipo económicas e financeiras, pois é cando se decide facer este treito entre Madrid e Aranjuez en febreiro de 1851. E, por lo tanto, aí se fai ese apeadeiro, pero realmente a primeira grande estación, a primeira que se inaugura, é esta, que curiosamente empeza con unha compañía que é Madrid Cáceres e Minas de Belver. Pero o Marqués de Salamanca, que estaba facendo outra estación que conocemos como estación de Atocha, decide que dúas estacións non pode ter, porque, por outra parte, comprou esa línea porque lle estaba facendo a competencia, para que, digamos, un pouco la competitividade, en fin, todas estas cousas, ¿no? Entonces, compra a línea,
pero ten esa estación porque el xa está facendo a gran estación de Atocha, que se inaugura 2 anos en 1892. Entonces decide vender ya en ese mismo año a una compañía que se constituye, que es MCP, Madrid Cáceres Portugal. Entonces, desde finales de 1880 hasta 1928, es esta compañía a que está a explotar todos esos convoyos que van a Lisboa. De aquí salieron grandes expresos, ¿no? Lusitania, el TER, que después iremos a ver, un tren emblemático, realmente un tren comodísimo, con primera clase, con segunda, con cafetería, aire acondicionado, servicio de comidas a bordo, megafonía. A verdade que foi o alta velocidade daquela época, e de aquí salían precisamente, ¿no? Y luego a importancia que tiña de feito internacional. Las compañías aéreas no estaban tan desenvolvidas como agora. Entonces, os que viñan para Inglaterra, para Francia, viñan en barco, especialmente de América e de África, e viñan hasta Lisboa, entre outros portos tamén españois. Entonces, de Lisboa collían o convoyo Lusitania e viñan a Madrid. E de Madrid pasaban da estación de Delicia a estación de Príncipe Pío, a estación do Norte, e ali collían outro convoyo que iba a Hendaya, París, e de París iban a Londres. E ainda nos lembramos esos barcos que tiñan os raíz, donde os convoyos entraban en esos barcos y facían el paso del Canal de la Mancha. Entonces nos imaginamos en aquella época que no había clase media, o eran todos pobriños o eran todos muy riquiños, ¿no? Entonces me imagino pues con esas persoas, con esos baúles, con esos grandes embalases que viñan de su equipase, pues facendo estos percorridos. Logo, como sabedes, xa deixou de ir la comunicación de Lisboa a Hendaya por Madrid e se fixo desde fai moitos anos unha relación directa por Salamanca, Medina del Campo e Valladolid, pero durante un tempo estuvo funcionando naqueles anos dos principios do século XX, ¿no? Por lo tanto, esa importancia que estábamos a falar da importancia da estación, de como se fai un museo, é cando despois esta MCP no ano 28 se reagrupan distintas compañías que eran deficitarias e se crea la primera nacionalización, entre comillas, que se crea la Compañía do Oeste. Y entre esas líneas está esta línea, está la línea de la Ruta de la Plata, líneas de Vilagarcía, Pontevedra, Vigo, que era MZOV tamén. Todas estas líneas se agrupan e se crea la Compañía do Oeste. Desde o ano 28 hasta o ano 41, que se crea Renfe, Red Nacional de Ferrocarriles Españoles. En cuanto a esta estación, concretamente, o que se fai é que en xulio do 69 circula a última composición de viaxeiros entre Madrid e Badajoz. E deste xeito se pecha oficialmente os servicios de viaxeiros entre Madrid e Extremadura, porque xa a Portugal xa se iba por outra línea o salía de outra estación, por exemplo, el Talgo, que despois salía de Madrid Príncipe Pío a Lisboa, xa salía de Príncipe Pío, xa non salía de aquí. E, por lo tanto, isto cando se inaugura, cando entra Renfe, no ano 41, despois pecha isto como viaxeiros, que é o que estamos a falar, no ano 69, despois está hasta o ano 72, 73, donde se pecha definitivamente. E volvemos ao anterior, cando xa está constituída a fundación e teñen ese museo dentro de Palacio, se decide que esta estación emblemática sexa a sede un dos museos do ferrocarril adscrito á Fundación dos Ferrocarriles Españoles. De tal xeito que se están preparando todos esos traballos para que en decembro de 1984 se inaugure oficialmente o Museo do Ferrocarril. Por lo tanto, levamos todos estos anos, vamos a facer dentro de pouco 40 anos, e por lo tanto es un gran mérito por parte de Renfe, de Adif, das empresas ferroviarias, Metro, FEB en su momento, que foron quen de ter esa sensibilidade para recuperar todo ese patrimonio e desa historia dos convoyos españoles ao longo da súa historia.